proxecto ben de Nomes e Voces, que fora un proxecto moi novedoso, moi participativo e moi ben levado, e 18 anos despois, pois parece que nos chaman en virtude de toda esa experiencia. Trátase de extender ese modelo para o conxunto do Estado e de facelo para todo o período que vai desde o golpe de xullo do 36 ata o final da dictadura, que seguramente habería que situalo nas eleccións do 77. Non falamos dos mortos na trincheira, nin falamos dos mortos no frente naval, nin falamos dos mortos na frente aérea. Nos falamos daqueles que foron asesinados, non son mortos dunha guerra civil, son mortos de matanzas civiles. E iso, bueno, merece ser coñecido e entendido, e tamén recoñecido. Ninguén ten dúbida de que hai que incluir aquí os datos dos republicanos mortos nos campos de concentración nazi, pero os que morreron nas cadeas e nos campos de concentración da dictadura tamén se inclúen. Tenemos que dar conta desta pregunta e veremos cal pode ser a resposta, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.